Habilitado como cárcere para mulleres e súas crianzas durante a Guerra Civil, debido ao ateigada que pasou a estar a prisión municipal nos primeiros meses que sucederon ao golpe de Estado. Imos representar unha adaptación teatral da novela A Voz Dormida, de Dulce Chacón. Unha historia de tempos de silencio, onde se nos conta o sufrimento daquelas mulleres que perderon unha guerra, e a agonía que vivían sin coñeceren cal sería o seu final. A dignidade é a coraxe como única arma posible contra a humillación, a tortura e a morte. Castigáronas no número 2. Castigáronas sen comunicar até o 21 mes. A quen? A todos. A todos? A todos. As interras non sairán ao locutorio. Os familiares que trouxeran paquetes de comida continuarán a fileira na... e os demais poderán ir marchando. Podemos deixar cartas? Quedas foron castigadas? A todos. A todas? A todos. Castigaron a todas as presas? Castigaron sin comunicar a todas as presas. A todos, dixeron a todos. A miña está nun. Entón a túa non. E a miña? A túa onde está? Eu teño dúas, unha no dous e outra na capela. O bote a poder unha fileira ou non entra ninguén. Quero a todo calado en fila da un. Dixen en fila de aún, non entra ninguén, e non o repito máis veces. Non poderei voltar ata o ano que ven, miña neciña, non poderei ver a miña filla ate pasado un ano. Todo este ano aforrando para poder vir hoxe e teño que marchar sen vela. Eu marcharei para Asturias sen ver a miña filla.